Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 37. Hoxe imos cas palabras que teñen un P polo medio. A regra faciliña é que as palabras que acaban en ope ou olpe son con O aberto. Tope, xarope, galope, miope, ciclope e non cíclope. Golpe, o mesmo que cando se coloca un R antes do P. Folerpa, serpe, torpe, cunha excepción. Corpo e non corpo. Nas palabras acabadas en opa hai variedade. Moito ollo. Dise copa e tropa, pero é sopa e popa. Polo demais, o resto son case todas con timbre pechado. Mira, piropo, chopo, cepo, cepa, chepa, trompa, pompa, tempa. Topo ou topa é unha persoa torpe. As avespas son con E pechado, igual que crespo. E dise polpa, pero é felpa. E temos unha palabra que pode ser das dúas maneiras. Tempo ou tempo. Ala, quedamos en tempo. Ou sen tempo. Dígocho eu.